Silencio, por favor. Hola. Sí. Bueno, silencio, por favor. Apagan os teléfonos. Agora comenzamos. Grazas. Estás a escoitar Diario Cultural Colmeiro, na onda de Begoña Camaño. Un programa dirixido e realizado polo alumnado do Instituto Pintor Colmeiro de Siller para celebrar, seguindo a ranxela escritora e xornalista Begoña Camaño, que temos unha lingua creativa e poderosa. Benvidas e benvidos a este programa especial das letras galegas. Falamos Carla e Xavi, e desde este intre entramos na onda. A radio é un espazo máxico, un universo sonoro. De palabra, música, son e silencio. Como estás, Xavi? Pois un pouco nervioso e emocionado, Carla. É que isto de facer radio con banda en directo, cun auditorio cheo de compañeros e profes do instituto, escoitantes de todas partes que viñeron ata aquí. E non te esquezas do alumnado do Colexio Ramón de Valenzuela. E, naturalmente, para quen nos quere escoitar en calquera parte do mundo a través da rede. Pois sí, e hoxe, ademais, a nosa radio trasladouse nin máis nin menos co auditorio Semana Verde de Siller. E aquí estamos, acompañados do mellor público. Estades aí, non? Pois así, con este acompañamento que nos envolve, facemos un adianto dos contidos que vos temos preparados. Brais, Erika, adiante co sumario. No noso especial de hoxe, Diario Cultural Colmeiro, abriremos con noticias, para estarmos ao tanto da máis positiva actualidade da lingua. Contaremos coas mellores voces do teatro radiofónico para facernos pensar e sorrir. Coñeceremos un pouco máis a autora homenaxeada neste Día das Letras Galegas, a xornalista e escritora Begoña Camaño. E haberá tempo tamén para descubrir como andades de coñecementos de literatura e da nosa música actual. Iso será no noso concurso. E atención, porque hai os premios, grazas aos nosos patrocinadores. Teremos música, regueza e algunhas sorpresas que non imos desvelar aínda, pero que sabemos que vos van facer chimpar, Carla. Pois chimpampú, comencemos co programa. Abrimos Diario Cultural Colmeiro, con noso informativo diario. Bos días a todos e a todas e benvidos a este programa especial da nosa radio, no que nos falar sobre novas positivas relacionadas co galego. Hoxe traemos varias noticias que amosan como a nosa lingua segue viva, medrando e adaptándose aos novos tempos. Comezamos cos titulares de hoxe. Pradoura, a nova influencer viral que solamente fala en galego. O galego tamén gaña neofalantes. A inteligencia artificial en galego. Pradoura, a nova influencer viral somente fala en galego. A súa temática é humor, pero tamén fala da súa vida e da gran historia que ten Galiza. O seu vídeo máis popular acabou chegando a 664.000 visitas, chegando tamén a 22.000 seguidores en TikTok, que é a súa rede social máis seguida. O galego tamén gaña neofalantes. Gabriel Hausen, originaria de Alemanha, chegou a Galiza tras o prestixio e acabou vivindo na Illa Arousa. Alí integrouse social e politicamente e aprendeu galego para participar na vida diaria, chegando a usalo tamén no seu traballo. Defende a lingua como parte fundamental da cultura e critica que moita xente cambie o castelán. A súa experiencia persoal coa perda dunha lingua na súa familia fai que valore especialmente o galego como patrimonio vivo. A inteligencia artificial en galego. A Xunta de Galicia aprobou o programa galego de inteligencia artificial para impulsar a inteligencia artificial na administración pública, nas empresas e nos servicios sociais. A iniciativa busca mellorar ámbitos como a educación ou a sanidade. Destaca especialmente o proxecto NOS, que ten como meta desenvolver recursos de IA en lingua galega para asegurar a súa presenza no ámbito digital. E ata aquí as noticias de hoxe. Agardamos que vos resultasen interesantes e que vos axuden a ver a importancia de cuidar e promover a nosa lingua.
Moitas grazas por escoitarnos. Seguen na sintonía do Diario Cultural Colmeiro. Dá gusto escoitar boas novas para a lingua galega, pero non imos fingir que a realidade é só así, de cor de rosa, non Brais. Sendo realistas, queda moito por avanzar. Queda ainda hai moito que roer para que o galego recupere o lugar que xa tivo noutros momentos da historia. En esas estivemos indagando os de terceiro este ano, porque quedan aínda tantas ideas negativas sobre o galego. Sí, iso que chamamos prexuizos. Para pensar con humor e con imaginación, puxémonos as mans cunha obra moi divertida, Comedia Bífida, de Núñez Ingalls. E convertémola nunha naquiña de radio para facer pensar. Claro, Sara, porque na radio todo hai que imaginar. Todo ten que entrar polas orellas. E aí botamos man do que aprendemos no obradoiro de Xés Diegue, que é un especialista en sonorización e exalumno do Colmeiro. Xes, demos boas ideas, e hoxe imos mostrar aquí os males do galego en forma de radioteatro. Podemos dicir que é un anaco, un xuízo para acabar os prexuizos. No papel de San Pedro estará Carlos Mariño, Violeta Garnica como Lucifer, Jaime Rodríguez como ayudante de San Pedro, como Lina Rana, Uxía Rodríguez e Iker Alonso, e Lucía Alonso como Arcanxo. Pois nada, desde este momento abrimos as portas do ceo. Bo día, como van? Carai, teñen un aspecto moi saudable para estaren aquí. Vaya, ninguén contesta. É simpático que ao comezo non se dea por aludido nin Dios. Perdón, ninguén quería dicir. Saúdos a todos e a todas. Non o entenden, verdade? Non se preocupe, ninguén ao principio. É normal. Todos creen que van a escoitar unha peciña de teatro radiofónico. Vostedes igual pensan que está nun programa especial das letras galegas. Que inxenuos. Pois non, isto non é un teatro, irmãos escoitantes. E xa que estamos de confidencias, unha máis. Vostedes, os que escoitan isto, están tan mortos como a nós. En fin, atopámonos na sala dos xuizos. Si así, en plural. Se no mundo dos vivos están colapsados os xulgados, imaginen aquí. Non dábamos feito. E daquela o xefe ocorreuselle un novo sistema. Facermos xuizos temáticos. Escollemos unha temática e xulgamos todos os casos dese tema nunha mesma semana. Esta semana o tema dos nosos xuizos é o idioma, que inclúe todo o que ten que ver coa lingua. Vaise entendendo. Atención, sala 1, comeza o primeiro xuizo de temática, o idioma. Que entren os interesados. Ben, queridos escoitantes, vostedes, mortos como están, que non dá un chío, van ter unha moi grande responsabilidade. Serán as almas que formen o noso xurado popular. Permanezan atentos para poderen emitir con xustiza o seu veredicto, que pode ser... Salvados a gloria eterna. Ou, pola contra, se as súas almas o deciden... Ao caldeiro, ao caldeiro. Podemos comenzar dunha vez? Estou ansioso. Vaya, o señor Diaño está ansioso. Pois eu tamén. Moi ben, pois están preparados Lucifer e Mailo Arcanxo, que entren as acusadas. Chamamos a declarar as nosas defendidas. Digan o seu nome, por favor. A ti Lana Graña Lemos, pero puedes llamarme Lana, o sea, Lana. Y Sorina Lemos Graña. Yo soy Lina. Xuran dicir a verdade, toda a verdade e nada máis que a verdade? Sí, lo juramos. A ver, un momento. Vostedes son irmáns, non? Es evidente, siamesas, para más seguridad. Yo soy la que nació primero, allí cerquita de casa de mis abuelos, que los pobres son de pueblo. Y luego mi madre cogió un taxi y Graña nació en el hospital de Meijoero. Pero después nos mudamos a La Coru, y después a Silleda también. Y volvimos a Vigo. Somos gente del mundo, ya desde la cuna. Un momento, que cambiar esa orde dos apelidos entra dentro do legal e do posible. Pero que nacerades en distintos sitios, sendo siamesas, é algo que sí que non pode ser. A ver cómo os lo explico, chicos. Se ve que vais un poco por el 4G, ¿eh? Lentita la conexión. Una nació en un sitio, la otra en otro. Ya está, sencilliño de todo. Vamos, que deixo apartado de procedencia en branco. Ben, non ten maior importancia. Ya, o sea, eso. E vese que estades moi unidas.
Es evidente, ¿no? Lo que yo decía, a estos aún no les llega el 5G. Son pailanciños. ¿Os lo mirasteis? O qué? Lo de pailanciños? Por favor, ao xeito. Ten a palabra a defensa. Hoxe están aquí xulgadas polos usos lingüísticos. Ao ver da acusación, claramente, diglóxicos. Diglóxicos, Jesús, Dios mío, Dios nos libre. Pero vostedes non están en contra da lingua. Para nada, en plan, para nada, por Dios. O sea, non, lles falo galego agora mesmo. Vamos, que por un momentiño non me va a pasar nada. Hasta te es gracioso. Es el juicio final. Hago un esfuercito e ya non tengo que hablarlo máis veces. Xa, e se non están en contra da lingua, por que non a empregan na terra? Hombre, por favor. A ver, no es que estemos en contra, que para nada. A mí me parece muy bonito que la gente hable gallego, que cuiden el campo, que es bonito. Mira, hablo un poco. Bos días, se atopan ben vostedes. Lo hablo, pero ir por aí falando así porque sí, pues tampouco. Tía, se me hace más raro irte a hablar gallego. Es que te queda un poco así, no sé, o sea, como en plan... ¡Qué bajón! Tía, yo que sé, o sea... Vexan que as nosas defendidas claramente non están en contra do galego. Simplemente lles parece, como, en plan, ou sexa, expresaron claramente. Non podemos decir que sexan palabras negativas. Elas simplemente exercen un dereito inalienable á escolla da lingua da súa preferencia. Pero, o que xulgamos aquí é un feito moral, non legal. Trátase dunha cuestión de solidariedade dunha obriga cun signo identificativo básico da cultura que a sociedade que as viu nacer e que as faga falantes merecentes do ceo. A ver, escucharme bien, porque esto es complejo, ¿eh? Nosotras, por ejemplo, estudiamos tibetano en Duolingo, porque hay que mantener la diversidad y todo eso. Así que yo creo que diglóxicas o esto, pues no somos. Ben, daquela son vostedes persoas sensibles ca cultura tibetana. Chama entón máis atención a súa despreocupación polo galego. No es lo mismo, o sea, no es lo mismo, por Dios. Para nada, por Dios, para nada. Non creen vostedes entón que teñamos unha certa obriga de atender a terra que pertencemos e a súa lingua. Preocúpanse polo de fora e o da casa... Parece que desprezan. O sea, que teníamos que haber hablado gallego y ya. Chas, las puertas abiertas. E que xa non tiñamos que estar aquí con este xuizo da diglosia no século XXI. Bueno, vamos a ver. Vamos a hablar a las claras. ¿Quién habla gallego? A ver, ¿quién habla gallego? Porque se va a llenar de gente el purgatorio de tanto esperar. Bueno, lo hablan un día al año, el Día de las Letras Gallegas, que por lo menos es festivo. O profesores de gallego, que no se apean, ¿eh? Y mira que insisten, parece que no se cansan. Y a las vueltas, o sea, no. Nosotras, gente rara, no. Nosotras bien, gente de mundo, que quiere salir más allá del padornelo. Xa, porque os que falan galego xa non saben máis nada. Gran pensamento. Así que, resumindo, galego ni un chío, pero tibetano e castelán sen problemas, non si? Mire, usted con esa pinta de demonio que tiene, no me extraña nada que defienda el gallego. Es que ya se le ve, por la pinta ya se le ve. Iso é intolerable. Que Deus é Deus, pero co demo tampouco é necesidade de meterse. Quedan vostedes expulsadas deste xuizo por falta de respeto ao demo e á lingua. Ala, ahora San Pedro también ha de poner el gallego. Lo que me faltaba. Esto es discriminación lingüística espiritual. Queremos la hoja de reclamaciones celestiales y de paso un mando a distancia para que nos abran ya la puerta. Queda adiado este xuizo ata a próxima ocasión. Podedes ir en paz. Estamos en 2026 e, por desgraza, aínda hai xente que ten na cabeza ideas como as de Lina Lam. Pois mira, unha das cousas nas que puxo a súa enerxía Begoña Camaño foi en acabar coas ideas preestablecidas. Non só nos mitos literarios, senón tamén no xornalismo. Pois hoxe tamén tería o traballo para facer para que os medios de comunicación non estean tan manipulados. Contar con xeito a realidade, darlle voz a pensamentos distintos. Datos reais, que hai moito fake nas redes en este mundo de inteligencia artificial. Sabe, Xavi, hoxe temos por aquí que nos pode axudar. Que entren, por favor, cun forte aplauso aos nosos compañeros de Radio Garagullo, do Colexio Público Ramón de Valenzuela. Que tal? Como estades? Ben, estamos moi contentas de estar aquí. Pois cando queirades, os micros son vosos. O mundo na súa inmensa e maravillosa diversidade. No mundo se
Acabades de escoitar como se despedía sempre na radio a protagonista do noso podcast de hoxe. Ola a todos e a todas. Hoxe, a través do equipo de Radio Garabullo, comezamos un novo programa no que viaxaremos polo tempo e polas ondas para coñecer a unha muller diferente, unha muller vital extraordinaria, a xornalista Begoña Camaño. Begoña foi unha xornalista e escritora que naceu en Vigo, no barrio do Calvario, en 1964. De nena tivo moita sorte. O seu avó inventaba historias para ela e a súa nai lía pola noite poesías ao pé da súa cama. Por iso sempre decía que escribo porque leo, que estudou para ser maestra, pero namorouse da radio e xa non pude deixar de contar o que pasaba no mundo a través do micrófono. Begoña era unha rapariga rebelde que loitaba pola justiza e polas mulleres. E hoxe, gracias a máis a María, imos falar da tiña común. Hola, Begoña. Encántanos falar contigo. Hai unha pregunta que ten que ser xa. Por que decidiches traballar na radio? Ola, pois porque me gustaba moito contar historias e entender o mundo. A radio permite falar coa xente, aprender de outras culturas e facer pensar as persoas. Fixeches un programa andando a terra. Que era o que máis te gustaba del? Gustaba viaxarse no medio do estudo, coñecer países, culturas e persoas diferentes e compartir todo iso coa xente que escutaba. É verdade que de pequena te disfrazabas de aventureira porque as mulleres dos libros te parecían aburridas? Pois sí, eu buscaba nos libros algunha rapariga co que identificarme, pero case sempre os protagonistas eran héroes homes. Por iso empecé a pensar, e se o conto o meu non foi verdade, quería que as mulleres tivesen voz propia. Por iso escribiches libros tan importantes como Circe ou Morgana no Esmelle? Exacto, quería xogar con noso idioma, o galego, que é algo único e precioso, e tamén quería que fósemos persoas libres e responsables. Que che gusta máis, escribir ou facer radio? As dúas cousas, na radio falo co mundo e nos libros podo imaginar e crear historias moi profundas. Tamén fuches unha gran viaxeira. Que era para ti viaxar? Para mí, viaxar é ler o mundo sen intermediarios. Ao viaxar a outros países, aprendes a ser máis sabio e máis humilde e ves que o mundo é enorme e cheo de cores diferentes. Que consello nos das aos nenos e nenas de sexto? Que sexades curiosos, que preguntedes moito e que nunca deixedes de ler e, sobre todo, que intentedes facer do mundo un lugar máis justo. E, por último, que para ti Galicia? Galicia é a miña casa, é a miña lingua e a miña forma de ver o mundo. É un lugar pequeno, pero cheo de historias grandes. Moitas grazas, Begoña, por todo o que significaches para as nosas letras e por ensinarnos a mirar o mundo con ollos curiosos. Por todo ese talento e pola túa valentía. Neste ano 2026, toda Galicia te homenaxea no Día das Letras Galegas. Despedimos este programa cun sorriso, como teu, e coa música que tanto che gustaba. Ata próximo. Adeus! Seguro que a Begoña Camaño lle había encantar este día de radio. A ela encantáballe facer radio. De feito, estudou magisterio, pero quixo cambiar o mundo a través dos micrófonos. E seguindo na súa onda, Xavi, imos escoitar agora unha xornalista moi especial. Foi compañeira de Begoña Camaño na Radio Galega, e poeta, e tamén é membro da Real Academia Galega. Esta é a mensaxe que nos envía Ana Romaní. Hola, que alegría poder compartir con vos a fascinación da radio. Quero, en primeiro lugar, saudar e dar os parabéns, que és Pintor Colmeiro de Silleda, e todo o alumnado e o profesorado que vos implicades nun proxecto tan estimulante como este. E quero celebrar moi especialmente este diario Colmeiro na onda de Begoña Camaño. Non imaginades o emocionada que estaría Begoña con algo como o que estades facendo. Para nós, a radio foi unha paixón, ademais de un medio de vida,
realidade, claro, non? De unha profesión. Comezamos xuntas na radio galega, pois, hai máis de 30 anos. Fixemos moitas entrevistas, moitos programas, moitas noticias. Aprendemos moito, moitísimo, e tamén pasamos moi ben. Porque a radio ten algo moi especial. A radio ten algo máxico. A radio só te fala a ti, ao ouvido. Begoña Camaño era unha gran xornalista radiofónica. Ela estaba convencida de que a información e que o xornalismo nos faría máis sabias e máis libres. Celebrar este diario colmeiro na onda de Begoña Camaño como ela o faría, como ela decía. Parabéns. Como recordan, Begoña Camaño debeu ser especialista en poñer o mundo patas para arriba. Como sería cando estaba no instituto? Pois, imagino que bastante movidiña, como na literatura. Foi unha muller de darlle a volta a todo. Ela colleu os mitos clásicos, non? A Ilíada, a Odisea, e comezou a pensar. Vale, a ver, esta historia está moi ben, pero quen a conta? Quen a conta? Ah, Ulises é o protagonista. Que valente, que aventureiro. Pero, e se falase Penélope, como contaría el o que pasou? Ostras, a ver, espera, explícame. Mellor que se explique outra poeta que xa fixo este camiño antes ca ela. Estás moi literata. Vale, pois vou falar como os científicos. Camiñamos a ombros de xigantes, Xavi. Begoña Camaño escribiu seguindo o ronsel doutras poetas anteriores. Coñeces o poema Penélope, de Xoana Torres? Pois... Fáixete unos micros para as voces de Iker, Patricia, Unax, Uxía e Escoita. Que a banda do Solfore mar de mortos, incerta, última luz, non terás medo, que ramos de loureiro erguen rapazas, que cor malva se decide o acio, que a cades disas patrias a vendima, que a mai no vento beberás o viño, que sereas en voz a ver a embate, que un sumario de xerza polos cons. Existe a maxe e pode ser de todos. A que tanto novela e tanta historia? Eu tamén navegar! Hoxe a recén de amar na nosa sección de literatura. E agora máis, porque o noso tempo de conversa de libros vai precisamente para Circe e o placer de Azul, coas nosas superleitoras Irea e Rosalía. Pero antes, un petisco de libros na voz de Xeira. Coas vosas cartas e a vosa innata sinceridade, convertestes a xa deseo, para min, satisfactoria ausencia de Ulises nun tempo de completa serenidade e calma. Por primeira vez, en moitos anos, puiden gozar da contemplación do mar, sen medo, a que a sombra do barco de Ulises se debuxase no horizonte. Grazas, señora, por me devolver o mar. A vos, debo vos recuperar o prazer polo azul, pola beleza dos solpores, e polo rumor de balante das ondas, ao morreren nas areas de Ítaca. Pois, moi bons días, radiointes. Estas palabras que nos acaba de agasallar Sheila foron unhas que dedicou Penélope a Circe nunha das súas cartas. Esas cartas pertencen a este libro que, se aínda non coñecedes o título, a autora... Sí, verdade, Irea. Bos días. Bos días, Rosalía. Hoxe imos vos falar do libro de Circe o placer de Azul, que ao igual que o poema que nos leron anteriormente de Xoana Torres, está inspirado no mito de Circe, Penélope e Ulises. Para que non coñeza o mito, vou volo resumir
agora mesmo. Para poñer en contexto, Ulises é o rei do reino de Ítaca e Penélope a súa esposa. Ulises ten que marchar a batalla de Troia, entón Penélope mantén a súa fidelidade, aínda que a xente lle di que non vai volver, que non confíe, que tal. Entón, para que deixaran de dicirlle esas cousas, dille que vai tecer unha manta e no momento que acabe de tecer superará a Ulises e buscará outro pretendiente. O tema é que ela pola mañá tecía a manta e polas noites desfacío. Entón, finalmente, mantivo a fidelidade como 20 anos, máis ou menos, eso é relativo. E despois, Circe, polo outro lado, é a amante de Ulises, non mantiña fidelidade. E por eso mismo, no mito tense visto como a Circe como unha persoa mala, negativa. Irea, non. Begoña Camaño non trataba así a Circe. Neste libro vaise tratar eses mitos que nos acaba de contar Irea, pero dunha forma moito máis desde a perspectiva feminista que lle gustaba a Begoña. No libro relátase o mito de Ulises Circe e Penélope, reinterpretado dende a perspectiva feminina, e esta historia que se sitúa en dous lugares moi importantes. Unha é a illa de Ítaca, onde está Penélope, e a outra é a illa de Ea, onde se atopan Circe e máis Ulises. No libro mestúranse dous tipos de escritura. Unha delas é a narración e outras son as cartas, como a que nos leu Sheila, entre Circe e Penélope. Entre elas vamos vendo como se vai a forxar unha relación de amizade entre ambas mulleres. Polo que a min me toca, vou vos falar sobre os temas que ten este libro, que a nos non nos costaron absolutamente nada identificalos, porque ao final se sabes o mito e ao final é unha historia bastante que se lle nota todo. Os temas principais son o mundo mitolóxico pola reinterpretación deste mito de Ulises, Circe e Penélope. Despois está o feminismo, porque como xa dixo Rosalía, Begoña escribía desde un ámbito moi feminista, e neste caso dalle moita máis voz ás mulleres, e rexeita o mito tradicional, por eso lle dá unha volta. E por último o amor, obviamente, porque hai relacións, tal, e neste caso é como máis complexo porque se expresan moitos sentimentos dos personaxes. Sí, falando de personaxes, vou vos falar eu deles. Dentro dos principais nos destacamos 4. 3 os coñecedes, temos a Ulises, que está presentado de dúas visións, dende a de Penélope, a súa muller, que como dixo Irea, segue coa fidelidade, e tamén dende Circe, que é a deusa amante de Ulises, que se presenta crítica e curiosa. Logo, por último, temos a outro personaxe principal, que sería o fillo de Penélope e Ulises, chamanlle Telémaco, e seguramente vos sería o que máis vos identificaríades con el. Porque, bueno, pois, el ao principio é un rapaz frío, é moi curioso, pregúntalle a súa nai que lle pasou a seu pai e por que lle está escondendo o segredo das súas cartas. Pero logo xa se ve pois esa madurez cando comeza a entendelo todo e vese que é máis comprensivo. Logo temos outros personaxes secundarios, pero, bueno, non imos entrar en todo. Por último, vou vos falar sobre o que probablemente máis vos interese, que é a dificultade deste libro. No noso caso, vamos vos ser sinceras, é un libro que ten un linguaxe moi coidado, entón utiliza moito a figura de vostede, ata mismo Penélope con seu fillo, o sea, seu fillo con Penélope, Telémaco con Penélope, ou mesmo nas declaracións de Ulises a Circe. Entón, ten un linguaxe bastante coidado, pero como o temas vese ben, non é tan difícil de lelo. Sí, aínda así, a nós foinos bastante doado en xeral, entón animámosvos a que lle deades unha oportunidade e que desfrutedes de Begoña Camaño tanto como a nós. Foi todo, Xavi. Graciñas, agora un tempo para a publicidade, e axiña volvemos. Es amante dunha boa churrascada ou prefires unha sabrosa croca ou unha tradicional rechada? Todo isto xunto co menú do día por 14 euros. Podes atopalo en Lara, na parrillada Milenio, para
reservas 986 58 15 35. Ben aparellado ao milenio, o churrasco o mellor prezo. Faiche falta material escolar? Ou queres comprar algún libro de Begoña Camaño? Non o dubides máis. En Conto Contiño terás isto e moito máis. A actual librería de confianza, en Silleda, na rúa María Colmeiro, número 10. Libros, agasallos e material escolar en Conto Contiño toparás. Xa sabemos un pouco máis de Begoña Camaño e máis cousas queremos saber. Que nos traedes hoxe, compañeros? Pois, para poñer as nosas neuronas en marcha despois deste luxazo musical da banda do Colmeiro, imos probar a ver canto sabe o noso público. Canto sabe o noso público da nosa literatura. E canto sabe o noso público das cancións dos novos grupos galegos. Para iso contaremos, como sempre, co traballo do noso Club Cultura. Aí os tendes xa nos micrófonos. Ibrahim, Nicolás, Daniel e Xulia, adiante co concurso do noso Club Cultura. Ola, bons días, benvidos ao concurso Que sabes da literatura galega? Ola a todas e a todas. Neste concurso ides demostrar canto sabedes da nosa literatura. É un espazo patrocinado pola librería Conto Contiño. A escoller os concursantes imos facer un sorteo. Se lembrades na entrada, algúns de vós recibisteis un papeliño coa letra. E se sae a vosa letra de entre todas as que temos aquí, ides ser un dos concursantes. Tedes que fixaros ben se letra é mayúscula ou minúscula. Sacamos un papeliño e as letras son PI mayúscula, P mayúscula azul. Que suban ao escenario as que teñan esas letras, por favor. Sacamos outro papeliños, pois. LA mayúscula verde. Por favor, que suba ao escenario que ten esa letra, por favor. Só un, por favor. Facer. Ola, benvido, como vos chamades? Antes de comezar, eu vos explicar en que consiste o concurso. Serán un total de 7 preguntas que vos iremos formulando. A primeira persoa que saiba a resposta debe premer o pulsador. Dar así a palabra ao primeiro que o pulse. Cada pregunta vale un punto. E se a pregunta é incorrecta ou non respondida, pasamos á seguinte. É dicir, non vai haber rebotes, agás nun caso de empate. Queda claro? Estades preparados? Arrancamos, pois, primeiro... Arrancamos, pois, primeira pregunta. Quen eran os compositores das cantigas medievais? Fin do tempo. A resposta é trovadores. Segunda pregunta. A quen se lle dedica o Día das Letras Galegas? Begoña Camaño.
Isto está emocionante. Imos coa terceira pregunta. Quen escribiu Cantares Galegos? Xa estamos na mitade. Un aplauso para estes concursantes, a ver se lles van os nervios. Atención, cuarta pregunta. En que século comeza o Rexurdimento? A ver que pasa coa quinta pregunta. De 4 a 4 é un poemario de... Fin do tempo. A resposta é Manuel Antonio. Iso está se complicando. Xa está, a penúltima pregunta. Como se chama o autor de Os vellos non deben de namorarse? Correcto! Punto para él. E xa, coa sétima e última pregunta. Quen compuxo a letra do himno galego? Fin do tempo. A resposta é Eduardo Pondal. Non pasa nada, non pasa nada. Moi ben, facemos reconto. 4 puntos para Darío e 0 puntos para Teo. Polo tanto, gañador, Pasamos a entrega dos premios. Para o segundo posto, un chaveiro da Radio Colmeiro e un libro. E para o gañador, un lote de libros cedido por Conto Continuo, libros, agasallos e material escolar. En Conto Continuo atoparás. un aplauso para os concursantes. Moitas gracias por participar. E adiante os presentadores de Que canción é? Moitas grazas, compañeiros. Ola a todos e a todas, eu son Dani e hoxe imos facer o concurso da música. Un concurso patrocinado por Restaurante O Milenio, Hotel Restaurante en Largo. Ola, eu son Xulia e imos escoller os concursantes. Para iso, tedes que ter na man un número que vos deron a entrar. Pois faremos un sorteo como no concurso anterior. Pois atentos, porque un dos concursantes será o número 53 azul. E o seu rival será o número 94 rosa. Vai ninguén? Hagamos outros. O 86 azul. Non é. O 65 azul. Claro. O seu rival será e o seu contrincante será o 68 rosa. Algún 68 rosa? Ah, vale, perdón. Solo un. Hola, benvidos, presentados, por favor. Encantado. Antes de comenzar, explicaremos en que consiste o concurso. Escoitaremos 5 anacos de canción e o primeiro que pulse o pulsador terá a palabra. Cada pregunta vale un punto. Se a pregunta é incorrecta ou non se responde, pasaremos á seguinte. É dicir, non hai rebotes. En caso de empate, repartirás o premio. Queda claro? Estades preparados?
Arrancamos, pois, que soe a primeira canción. Os meus males de Nove Louro. Moi ben, imos coa segunda canción. Fabricando luz. Moi ben, punto para Saleta. Isto está collendo moita marcha. Adiante coa terceira canción. Pasa de min. Correcto. Xa na penúltima canción, a cuarta. O avión. Moi ben, punto para Saleta. Imos coa quinta e última canción. Voltarei. Correcto. Facemos reconto. 5 puntos para Saleta. E 0 para Denise. Por lo tanto, a gañadora é Saleta. Procedemos a entrega de premios. Para o segundo posto, un chaveiro de Radio Colmeiro e un libro. E para o primeiro posto, unha churrascada no Milenio e un libro. Un aplauso para os concursantes. Moitas gracias por participar. Seguimos escoitando Radio Colmeiro. Temos un público hoxe que sabe bastante de música e Xana. Sí que temos, é que a música galega está petando. Pois nesta segunda parte do programa, música non nos vai faltar. Sí, o equipo de entrevistas de primeiro ESO temos unha sorpresa para este día tan especial. Pero non adianta nada máis. Adiante Carmen, Lucas e Aaron. Que nos preparastes para hoxe? Hoxe temos connosco a unha das artistas que máis está petando na música galega, que mestura rock, folk, country e un pouco de punk e un pouco de blues.
As súas cancións teñen moita enerxía e as súas letras non peneiran nada do que ela sente e pensa. Ela di todo clariño, coas súas ideas que sempre están en conexión cos problemas reais do mundo. En 2018 lanzou o seu primeiro disco e dende aquela non deixou de crear. Participou en proxectos audiovisuais como presentadora da Televisión de Galicia e como actriz na película de Ángel de la Cruz, O home o can, que tamén fixo a canción orixinal. Chámase Paula Chaves. Naceu en Cambados e todos a coñecemos polo seu nome artístico, Pauliña. Benvida, Pauliña. Ti eres unha artista 360 graus, é dicir, faz de todo. Que é o que máis che gusta facer? Que me deixa... Pois a mí gusta de facer de todo, pero o que máis? Pois ver cinema e ler. É o que máis me gusta, aparte de tocar. Ti és de Cambados, da beira do mar. Como influiu a túa xente e a túa terra a hora de crear o teu estilo musical? En todo, non relativamente, senón en todo. Ainda que eu marchei moi nova de Cambados, sempre un punto que volvo e sempre un punto que inspira. E vivir o carón do mar e con tanto artista por ali xunto, pois obviamente terma, porque ao final te atrevas a compor, a subirte un escenario, e a verdade sempre atopei moitísima xente que me alentou a isto, a continuar cantando e a continuar creando. Como artista que canta en galego, crees que a música é unha boa ferramenta para a xente nova? Home, sí. Ainda me sorprendeu que non coñecerades a canción de Novelouro, por favor. Ten 160.666 ointes mensuais. Creo que hai poucas artistas agora mesmo que acaden ese nivel de escoita. Claro que influe, e sempre digo, quen escoita rock, tendes en galego, quen escoita rap, tendes en galego, quen escoita reggaetón, tendes en galego, por fin. Tendes de todo. Eu estou moi orgullosa de poder aportar o meu, non sei, o meu anaquiño á música en galego, compartir e partillar o escenario con todas e todos vos, porque por facer isto estou hoxe aquí, estou super contenta e nerviosa. Pois moitísimas grazas por poñer hoxe a túa música neste especial das letras galegas que armamos en Radio Colmeiro. Encántanos que estés na nosa onda e desde xa o micrófono é todo para ti. Un forte aplauso! Pois un silencio sepulcral aquí. Que tal estades pasando? Un aplauso, por favor, ao profesorado E a toda a xente que fai posible isto. Escoítase. Antes escoitabades unha canción que se titula Pasa de min. Estou moi contenta de poder estar hoxe aquí e sobre todo celebrando a unha persoa que en terceiro de carreira a min cambiou a vida, como Begoña Caamaño. Por ela quizáis saín así de rebelde, por ela quizáis tomei o camiño que estou tomando agora. Recomendo encarecidamente que leades, por favor, Circe o prazer do azul, por favor. Isto é Pasa de min, vai dedicado a todas e a todos os que estades hoxe aquí. E, por favor, o retrouso ben sinxelo, non quero que estades mortos e mortas, Pasa de min, non me coñeces, pasa de min. Supoño que imos ver como funciona. Chamasme inmadura porque levo chapas, porque eu non paso polo aro que ti pasas. Chamasme infantil, non penso como a ti, porque amasar cartos non é xeito de vivir. Pasa de min, non me coñeces, pasa de min,
non me coñeces. Un 6. Chamasme infantil polas tatuaxes, pero ti podes gastarte ata 1000 euros nun traxe. Chamasme inmadura, non me coñeces, tampouco o tentaches, tampouco o mereces. Chamasme infantil, non penso como a ti, porque amasar cartos non é xeito de vivir. Pasa de min, non me coñeces, pasa de min, pasa de min, pasa de min, non me coñeces. Escoitades a guitarra? Rapear. Saio na busca dun motivo que me anime a seguir viva na fase desta loita que me ten adoecida. Saio pra toparme, xa non podo aturarme e sinto mala hostia de tanto dominarme. Saio da imaginación, atáqueme sen perdón, levo na mirada, levo no corazón. Saio donde estés pra alonxarme deste estrés. Preciso vos no pensamento, preciso de vos los tres. Pasa de min, non me coñeces, pasa de min, pasa de min, pasa de min, non me coñeces. Que tal? Hora de flipar. Pero agora se non hai participación, pareceme mal, Porque eu estou nun momento en que case non teño tempo, pero para ir aquí saquei todo o que facía falta máis. Isto vai así. Hai unhas persoas moi importantes nas nosas vidas, para algúns máis, para outras menos, pero para min foron as que me criaron e son as nais e as aboas. Esta canción vai para todas as nais, para todas as aboas, entón quero que me acompañedes. O comezo desta canción vai así. Tenes que facelo vos, senón non ven a sorpresa. Ven, estades aí. Quero que suba ao escenario, porque véxome bastante espida con unha guitarra. Santi Coarmónica, por favor, un forte aplauso. Sei que non hai que ir tan longe, sei capaz, sei que comenzan a ter medo se colgamos o mandil. Nos rebeldes insumisas imos mudando co tempo. Tanta lei conservadora que nos quixo oprimir. E polas nais, polas aboas, seguimos sendo as loitadoras. E polas nais, polas aboas, seguimos sendo as loitadoras. Santi!
non podo decidir. E somos máis, iso está ben. Se concienciando fanse as ganas de comer. Conta a lenda que éramos meijas, por non dicir traidoras e mentireiras. Prendeme na actualidade, que desta volta imos todas pra fogar. E polas nais, polas aboas, seguimos sendo as loitadoras. E polas nais, polas aboas, seguimos sendo as loitadoras. E polas nais, polas aboas, seguimos sendo as loitadoras. E polas nais, polas aboas, seguimos sendo as loitadoras. Polas nais, polas aboas, seguimos sendo as loitadoras. Polas nais, polas aboas, seguimos sendo as loitadoras. E polas nais, polas aboas, seguimos sendo as loitadoras. Moitísimas grazas. Wow. Estás a ladrar, Brais? Non, estou braiado, pero en inglés. Vos que credes que pensaría un estranxeiro que caese hoxe polo noso programa? Pois pensaría que Galicia é un fervedor de xente creativa e con gana de falar. E se o comprobamos? Como se o comprobamos? Pois faciliño. Adiante coa nosa sección Andando a Terra. Veña, Simon, Viviana, subido o micrófono, por favor. Ola a todos e a todas, somos Antía e Lucía e hoxe, na nosa sección Andando a Terra, imos entrevistar a Vivi. Hola, Vivi. Hola. E a Simon. Hola, Simon, que tal estades? Hola, ben. Moi ben. Vivi é unha estudante que vende de República Checa, mentras que Simon, noso auxiliar de conversa, vende de Los Ángeles. Imos conversar con eles sobre a cultura e a súa experiencia aquí en Galicia. Sabíades que había dúas linguas en Galicia? Eu sabía que en Galicia non se fala castelán, pero pensaba que era máis ben un dialecto ou un acento ou outra lingua diferente. Sí, que sabía que había máis dunha lingua. De feito, estive interesado en aprender o galego. Resultou vos difícil adaptarvos a vida aquí? E de ser así, que foi o que máis vos gustou? Non diría que foi difícil, pero tampouco foi doado. Todo era novo e, ademais, a lingua non é fácil, así que diría o máis complicado foi o idioma. Para mí non foi difícil adaptarme. Quizás un pouco os 2 primeiros meses, logo todo ben. Que foi o mellor e o peor da vosa experiencia aquí en Galicia? A mellor experiencia foi probablemente o Camiño de Santiago. Gustoume moito a natureza aquí e foi unha experiencia moi bonita. A peor experiencia para mí foi probablemente a choiva durante o inverno. No meu país casi nunca chove, así que non estou acostumada a eso. E para mí o mellor foi estar aquí en Sieda e ver a vida no rural e eu creo que e o peor foron os meses de chuvia tamén. Pois ata aquí a entrevista, esperamos que vos gustase e vos sorprendesen as diferentes experiencias que viva a xente que ven ata aquí. Sobre todo, agradecerles a Vivi e a Simon a súa participación e que sigan levando a nosa lingua por todo o mundo inteiro. Gracias.
Se cadra, Begoña Camaño foi unha das primeiras en facer radio en galego. Non, radio en galego xa facían nos anos 50, no Uruguai e na Argentina, despois en Londres. En Galicia non, que non se podía. Que dis? En serio? En 1932 xa había quen facía radioteatro en galego. Que che parece? O vello dos contos, que era superpopular. Pero iso xa foi hai case 100 anos. Eu pensaba que os medios en galego eran de onde pola tarde. Pois xa ves, é un xornal íntegramente en galego, no século XIX. Chamábase o tío Marcos da Portela. A que non sabíades? Pois abrid as orellas e escoitade. Todo comezou unha mañá ao saír da escola. Escoitache o que dixo o profesor? O que dixo de que? O que dixo dos xornales que vendían polas feiras antigamente? Non, eu estaba a pensar na volta que vou dar esta tarde na bici. Vou chegar a tal ou ata a bandeira. Nunca sabes nada do que dixo o profe. Que valdreu es? Pola tarde, xa na casa, Sabela queda dándolle voltas ao asunto do vello xornal. Con curiosidade, premenxe polas webs na procura de algún dato. Que estás a facer, Sabela? Hola, mamá, estaba buscando na internet. Hoxe o profe falounos do primeiro xornal escrito totalmente en galego. E que xornal era? Sei que se chamaba O tío Marcos da Portela. Vaya título! Era o nome dun personaxe moi popular, Seica, un influencer. Pero de cando era ese xornal? Aquí pon que comezou a facerse no 1876. Pois non che teño nin idea, filla. Hai 150 anos... Veña, ven merendar, anda. Vou. O tío Marcos da Portela. Quen me dera viaxar no tempo e ver como era todo aquilo. Hola. Quen fala? Son eu, Marifé. Es un asistente virtual? Non, son unha amiguiña luminosa. Escoiteu estes pensamentos. Vou te axudar. Sabela, ven merendar xa. Vou. Dime, rápido, como podo facer para viaxar no tempo? Mañá, vémonos no camiño de volta á escola. Abur. Ao día seguinte, ao sair da escola, Sabela e os seus amigos agardaban con ansia. Que sí, que vos digo que sí, que había vir agora, ao sair da escola. A min pareceme un conto moi raro. Tamén a min, Sabela. A historia esta da mega aviso cheira macán. E a min. Aí está. Boas, voando, vinda comigo, amigos, imos facer unha longa viaxe. Onde nos vas levar, a China? Por pouco acertas. Imos a ir aí ao ladiño, á feira da bandeira. A bandeira ainda fumante que a bici. Non, imos facer unha viaxe no tempo. Queredes vir cando a min? Sí, claro. E como facemos? Vexamos que deu ver que sodes uns nenos ben listos, así que imos ver se adiviñades as palabriñas primeiras do tío Marcos. Proba primeira. Imos ver se sodes capaces de completar estes versos. Os mandamentos do Marcos, fora da igrexa, son 6. Facer a todos xustiza, non casarse con... Ninguén. Falar o galego en xebre, cumprir co que manda... A lei. Loitar polo noso adianto, con entusiasmo e con... Con entusiasmo e con fe. Vestir cazas e monteira, Perón e a sécula... Amén. Vaia, rapaciños listos, a voce, marchamos ao pasado... Onde nos trouxeches, má? Xa vos dixen que vos traería a feira da bandeira. E por que esta xente así vestida? Con monteiras e zocos e saias e... Porque estamos no 1876. Agora busca o que viñaste a topar. Abur. Ei, un momentiño. E ti para onde vas? Que nos despois queremos volver. Sodes agudiños. Na portada do xornal teredes os besos clave que vos volverán a vosa casa. Atope delo. Abur. Vai enredo nos metiches, a ver. A ver agora como salimos de aquí. Preguntándoche a Cerrudo. Vai a preguntar a cara rapaza. Hola, estamos buscando o xornal de hoxe. E preguntas, mami. Non tes ollos na cara. Pensas que sei ler? E logo non vas á escola? Eu, unha nena na escola? Buf, non sei de que mundo vindes, pero deste non parecedes. Mirade, ali, no chan, un xornal. Correde, hai que colla vaca. Ara vai, que está papou. Se papou terá o enteiriño na barriga, que as vacas ata chegar á corte non ruñan.
Puah, que noxo. Non imos agardar a que bote fora. Veña, buscamos outro. Mirad alá, onde os carballos. Sí, aquel home ten un pucho na cabeza, feito cun periódico. Correde! Ola, poderíanos dar o seu chapeu de periódico? Douboló, eu xa lín e relín, e ainda teño outro. E deste sai un morea por aí. Hai máis. Ai, quen non ten o tío Marcos? Se queres estar informado, hai que ler. Sempre topas aí un contiño, un refrán, unha cantiga. É verdades como o mundo. Na taberna non se fala de outra cousa. Vamos, que o tío Marcos da Portela é trending topic. O que? Ala, aí vos queda, que este é vello. Hasta se lle borraron algunhas palabras. A ver, temos que ser capaces. Algo ainda se lé. Veña, hai que tentalo. Teñen os povos a gala, no seu lenguaxe falar. Falase chino. Na China. Portugués. En Portugal. Catalán. En Cataluña. En Alemaña. Alemán. Xa os gallegos agora hasta vergonza lles dá. Falar a menos e 11, fala que falan. Fala que falan. Fala que falan seus pais. Descuberta a chave das noces, Sabela e os seus amigos puideron volver á casa. Sabela, de onde vindes? Estábamos preocupados. Fomos á Feira Bandeira. Sí, fomos á feira. A Feira Bandeira. Veña, anda todos para casa. E vimos moi aprendidos. Mañá o profe vai flipar. Deste vai o 10. Tira, anda, tira. E así foi como Sabela e os seus amigos conseguiron o seu primeiro 10 do curso. Gustoume este asunto do teatro na radio, Carla. Sí, Candela, e con este público en directo, este espazo de radio tan especial que temos, ponte seria, que é un momento institucional. Pois imos chamar aos nosos micros algunhas das representantes das entidades que fan posible este programa. Adiante, Ainhoa! Acompáñanos hoxe a Concelleira de Cultura, Mónica González, a Concelleira de Igualdade, Ángela Troitiño, a Directora do Instituto Plurilingüe Pintor Colmeiro, Laura López, e Vanessa Loureiro, da Fundación Roberto Rivas de Emprendemento Rural. Un forte aplauso, por favor, para recibiros. Hola. Boas a todas. Bueno, hoxe temos o placer de compartir este espazo con tres convidadas moi especiais para nós. Imos entrevistar a Vanessa Loureiro, coordinadora de programas da Fundación Roberto Rivas. Hola. Mónica González Conde, concelleira de Cultura, Turismo e Deporte do Concello de Silleda. E a nosa directora, Laura López Peña. Bos días. Benvidas. E sen máis dilación, pois damos comezo. Comezamos, Laura. Que medidas se poden tomar dende os institutos para fomentar o uso do galego entre a mocidade? Bueno, pois a verdade é que no centro pasades moitas horas, tedes moitos conceptos que asumir, traballades moito, pero é desde as distintas materias, non só na lingua galega, onde sí que se pode fomentar o uso do galego, non só tema de lingua, senón na cultura, é dicir, sen cultura non hai lingua. Entón, en moitas materias traballanse aspectos da cultura galega. Eu, por exemplo, que son teacher de inglés, cando falo de cultura anglófona, sempre fago referencia a ditos ou a frases que poden axudarnos a entender e valorizar a cultura galega. Noutras asignaturas, como por exemplo en Historia, traballan o patrimonio, fai pouco fixeron un traballo preguntándolle aos maiores como era a súa vida, en dibuixo pois fixeron un proxecto sobre o entroido. Bueno, hai moitas maneiras de traballar o galego nas materias, pero sodes vos nos patios, nos corredores, no recreo, que nestedes que falar pois da música que escoitades, como a de antes,
Escoitades de Rapas, Fillas de Casandra, moitas cousas, e é aí onde tedes que falar deso. Cando falades dos vosos equipos, da música que escoitades, da música que tocades, dos que bailades, dos vosos deportes, e é aí onde temos que ter viva a lingua, non só o día de hoxe. Gracias, Laura. Que importancia ten para o centro educativo a celebración do Día das Letras Galegas? Bueno, pois como vedes ten moita, porque senón hoxe non estaríamos aquí, non? Nos intentamos cada ano adaptar as actividades do centro a quen se lle honra, non? No Día das Letras Galegas. Pois hoxe un programa de radio en honra a Begoña Camaño, o ano pasado fixemos unha mini foliada en honra das nosas cantareiras, fai anos fixemos estabades vós naquel traballo de Luisa Villalta. Entón, nós temos que entender que desde o centro o Día das Letras Galegas é unha festa. A última, Laura. Por que é relevante homenaxear a figuras como Begoña Camaño na actualidade? Bueno, pois eu teño que confesar que non coñecía a Begoña Camaño. Cando sempre estou atenta a ver a quen se llevan dedicar o Día das Letras Galegas, e cando lín ou vin que era Begoña Camaño, pois puxeme a investigar quen era, e a verdad que descubrín unha maravilla de muller. Unha muller que loitou polo ensino galego público, que era unha feminista, unha activista, e loitou por cousas e por defender cousas que hoxe están todavía sin resolver. Entón eu creo que é un exemplo que deberíamos de seguir, se queremos cambiar as cousas. Mónica, contanos un pouco como crees que dende as institucións podes fomentar ese uso do galego. Moi bo día, en primeiro lugar, pois eu creo que dende as institucións, sobre todo as institucións públicas, como é o caso do Concello de Silleda, de todos os concellos, en definitiva, pois temos a obriga de fomentar o uso do galego en todos os ámbitos, pero se falamos de mocidade, eu tomando fío do que decía agora Laura, pois temos que ser capaces de crear contextos no que o galego sexa para vós, a xente nova, pois un idioma que se utilice con naturalidade, non? Un idioma útil, un idioma que se viva, que resulte atractivo. Temos que apoiar iniciativas como este fermoso programa que estades facéndose aquí en Radio Colmeiro, de verdade, parabéns, moitísimas grazas por convidarnos, pero sobre todo parabéns a todas as persoas que facedes posible esta maxia da Radio Colmeiro. Creo que Begoña Camaño se estaría moi orgullosa de todos vós, creo que é unha fermosísima homenaxe. E nós, dende o Concello, pois facemos tamén pequenas cousiñas. Fai uns anos, para promover o galego entre a mocidade, tivemos ese certame Presume de Lingua, no que, por certo, o vosso centro arrasou, gañando todos os premios. E hoxe, ademais, quero darvos aquí unha primicia nestes micrófonos, porque o domingo, o Día das Letras Galegas, imos a ter, diante da Praza do Concello, ás 11:30, unha lectura dramatizada de Circe, o Pracer do Azul, e a continuación, ás 12 vamos a ter o concerto de Mallou, un dúo que fai versións tamén con blues, con algo de country, non? De cancións da música tradicional galega, de algúns autores coñecidos, máis actuais, e nesa actividade, o domingo ás 12, quedadevos con esa data, imos a agasallarvos, a todos os que vos acheguedes ata ali, unhas camisetas que homenaxean a Begoña Camaño. Creo que o ano pasado tiveron moito éxito as que fixemos con motivo do Día das Cantareiras, que son feitas por un rapaz aquí de Silleda, un diseñador que o fai moi ben, e nada, aí están para vos, así que o domingo agardamos vos a todas e a todos ali ás 12. Gracias, Mónica, pola noticia. Como valoras ti as mulleres, a importancia das mulleres na literatura galega, e na cultura en xeral? As mulleres sempre estivemos pois presentes en toda a cultura e sobre todo tamén na cultura galega, non? Pensade que as mulleres son transmisoras da lingua, transmisoras desa tradición oral tamén. O ano pasado estábamos aquí celebrando as cantareiras, pero as mulleres, como ben sabedes, non sempre foron recoñecidas, non? Nas letras galegas que se levan celebrando dende o ano 1963, fai máis de 60 anos, pois só van 7 mulleres homenaxeadas, non? Temos agora estes pequenos pasos que se foron dando con Begoña Camaño, con Luisa Villalta, xente que se foi moi nova, Xela Arias tamén, María Victoria Moreno. Queda moito por facer e necesitamos moitas máis mulleres referentes en todos os ámbitos, na cultura, na vida pública, en todos. Hai que seguir loitando por esa igualdade. Claro que sí. Como valora a contribución de Begoña Camaño á nosa cultura?
Pois Begoña Camaño, sen dúbida, é unha persoa que deixou unha fonda pegada na nosa cultura, non? O fixo desde moitos ámbitos, desde a literatura, ten unha obra breve pero moi intensa. Foi unha muller que traballou dentro do ámbito do xornalismo, unha muller feminista que amaba sobre todo a lingua e o noso país. Pero se me tivera que quedar con algunha das súas facetas, porque ademais sou xornalista de profesión, me quedaría con que é un referente do xornalismo cultural. Ela foi abrindo camiño para outras moitas que viñeron detrás. Moitísimas gracias, Mónica. Vanessa, explícanos un pouco o que facedes na Fundación Roberto Rivas. Pois, dende a Fundación Roberto Rivas, traballamos para impulsar proxectos que axudan a manter vivo o rural e crear oportunidades no territorio. Facémolo acompañando persoas emprendedoras, sobre todo. Pois, cando ti queres levar a cabo un negocio, pois soles ter moitísimas dúbidas. Entón, nos intentamos darlle información para que a xente poida facer viable o seu proxecto. Tamén creando espazos de encontro e tamén, por suposto, apoiando iniciativas culturais. Pensamos que o desenvolvemento rural non é só emprego, aínda que eso tamén é importante, senón tamén entender e contar o territorio. E creemos que isto tamén conecta coa figura de Begoña Caamaño, que é homenaxeada este ano, porque ela tamén entendía a comunicación como unha ferramenta para entender e transformar o territorio. E dende a Fundación creemos que os proxectos teñen verdadeiro impacto cando conseguen mellorar o territorio que habitan e fortalecer a comunidade da que son parte, non só o éxito económico. Gracias, Vanessa. Xa como última pregunta, considera que a Fundación que conserva a lingua galega é tamén unha forma de desenvolvemento sostible? Dende logo, a lingua galega é parte do noso patrimonio cultural e da nosa maneira de relacionarnos co territorio. Moitas veces entendemos a sostibilidade pensando só na parte medioambiental, pero tamén existe unha sostibilidade cultural e social. Se perdemos a lingua, perdemos a nosa identidade colectiva. Pensamos tamén que é moi importante que especialmente a xente nova, como sodes vós, vexa o galego como algo vivo, seu e útil no día a día. E iniciativas, como decía Mónica, como este programa de radio, son unha maneira moi bonita de facelo. É importante usar a cultura e a comunicación para manter viva a conexión entre as persoas. Así que, bueno, quero aproveitar tamén para daros a noraboa, non? Por todo este traballo. Moitas gracias, Vanessa. Chegamos ao final desta entrevista. Queremos agradecerlle a Mónica, a Vanessa e a Laura por compartir con nós o seu tempo. Moitas gracias ás tres por acompañarnos. Gracias a vos. Boas a todos e a todas. Non estades cansos de ver polas redes sociais cancións en galego? A nós danos a sensación de que se están empezando a poñer de moda. E como están de moda, aproveitamos e no segundo trimestre o alumnado de primeiro de bacharelato fixemos un proxecto no que cada un de nós elixiu as súas 3 cancións favoritas, claramente en galego. E hoxe estamos aquí, a miña compañeira Mariña e máis eu, Ana, para contarvos os resultados. No noso top 5 quedou a Banda da Loba coa súa canción Fábrica de Luz. Este grupo foi creado no 2017, pero a canción publicouse no 2019. A Banda da Loba está composta por 5 mulleres que mesturan pop, folk, rock e música tradicional galega. Esta canción é un canto á creación e á liberdade, facéndolle un guiño á música dos 80. E xa non nos facemos agardar máis, imos vos poñer a canción. Pasando ao top 4,
temos unha canción que nos fala do orgullo de ser muller e de vivir sen deixarse influenciar polos prexuicios impostos pola sociedade. Orgullosa de ser muller é de Pauliña, unha artista que hoxe tivemos aquí presente, que, como xa dixeron antes, é unha muller de Cambados, que ademais de ser cantante, é compositora e actriz. Publicou esta canción no ano 2020 xunto con 9 cancións máis no seu disco A Malfalada. E ahora sí, Joan Carlos. Agora, no top 3, temos unha canción chamada... Pero Mariña, arranca. Ai, é que Ana, non podo. É verdade que é su dépor. Pois digo eu, no top 3 temos Oliveira dos 100 anos, unha canción de Zetangana que compuxo en honra ao centenario do Celta de Vigo. Pasando ao top 2, temos unha canción dun cantante que, aparte de guapo, compón uns temazos. Supoño que vos viría a cabeza de quen estamos falando, Nove Louro. Na súa canción, Os meus males. Sí. E xa aproveitando, imos de facer un pouco de publicidade. Nove Louro vai este ano ás festas da Estrada, onde vos esperamos ver a todos. Ana e eu imos ir cedo para lá, porque non é a mal, pero eu quero estar en primeira fila. Bueno, Mariña, espero que sexa porque cante ben e non por outra cousa. E xa por fin chegamos ao top 1, no que temos un grupo moito máis coñecido, chamado The Rapans, composto por 5 integrantes muradáns co seu tema Meu Cariño, unha canción que pertence ao álbum La Máquina de Buen Rollo, publicada no 2024. Dalle, Joan Carlos, por favor. Joan Carlos. E ata aquí o noso top 5 de cancións en galego. E por certo, se vos gustou este último grupo e o queredes ir a ver, andade con ollo, porque as entradas esgótanse antes que as napolitanas na cafetería. Nos avisamos, porque, aproveitando que están de xira, é unha pena non ir a velos. Moitas grazas por escoitarnos e ata a próxima. Imos chegando ao tramo final desta onda sonora dedicada a Begoña Camaño. Érica, ti crees que xa podemos botar o noso último foguete nesta festiña radiofónica da lingua? Non sei, Carla, os de segundo de bacharelato dixeron que o foguete final tiña que ir ben botado e que aquí hai que facer as presentacións ben. A ver, as presentacións ben xa van, ou como é isto? Aquí hai uns saberes que non se poden abandonar e falar cantando xa é marca da casa. Como falar cantando? Mira, Carla, que entren os regueifeiros e que presenten eles. Que tal o fostes pasando? Seguro que nada mal. Mágoa que imos rematando, mais hai sorpresa final. Así que hai que cantar, non será iso unha pista, ou é que despois do estudo deuchese por ser artista. Primeiro isto é regueifar, segundo tiña razón, hai unha actuación final que vai molar mogollón.
Algo escoitar a decir, máis da actuación non sei nada, a ver se me axudan eles a anunciar a retirada. Ímonos por todo o alto, esta pista non é nova, ela é che vocalista da boa banda da Loba. Amiga, non te equivoques, si era vocalista, mas estudou en Santiago formación de xornalista. Case 20 anos cantando, xa fan profesional, vou descubrir o segredo, vou na ter que presentar. Recibamos un aplauso, xa invitada entusiasta, benvida ao festival, benvida Xiana Lastra. Hola, moi boas. Hola, Xiana. Nunca me fixeron unha presentación tan bonita, Parabéns aos regueifeiros. Bos días, Xiana. Antes de comenzar, gustaríanos dicirche que é un placer poder entrevistarte neste día tan importante para o Colmeiro. Para mí tamén é un placer estar aquí. Eu son Noelia Ramos e a miña compañeira chegada de Cuba, Emily Viana. Hola. Somos as dúas alumnas de primeiro de bacharelato e hoxe estamos aquí para saber máis da tua trayectoria como muller inspiradora e defensora do galego. Esperamos que te sintas supercómoda respondendo estas preguntas e, por suposto, que sexan do teu agrado. Sen máis dilacións, podemos comezar. Comencemos falando da coñecida banda en que és vocalista, a banda da Loba. Gustaríanos que nos fales da súa orixe. Por que escolleces a Pepa a Loba e non outra figura? Pois escollemos a Pepa despois de pensar noutras, teño que dicir, vale? Pero quedamos finalmente con Pepa Loba porque buscábamos un nome que reflectise un pouco como nos sentíamos como banda, que daquela agora empeza a haber máis grupos formados íntegramente por mulleres, iso moi bom, pero daquela, fora do que era a música tradicional, digamos, pois non había ningún que fixese música en galego, entón nos buscábamos como unha figura de muller reivindicativa e que de algún xeito pois tivese un papel diferente na historia do que normalmente se nos dá ás mulleres, non? Como é o caso de Pepa Loba, que non sei, sabedes quen é Pepa Loba? Sí ou non? Por aquí sí. Pois Pepa Loba era unha bandoleira, vale, do século XIX, que non sempre dicimos que é unha mágoa que non se coñece e é un pouco como a nosa Robin Hood galega, non? Todo o mundo coñece a historia de Robin Hood, pouca xente coñece a Pepa Loba. Era coñecida pois un pouco por facer desa figura, non? Era unha bandoleira que lideraba cuadrillas formadas por homes, que ademais pois a súa historia é un pouco verdade e un pouco lenta porque non se sabe moi ben onde acaba, non? A verdade e o que non é verdade, pero sí que é certo que hai historias sobre ela en todo o territorio galego. Entón, nos pretendíamos facer un pouco o que ela fixo, pero nos escenarios. Sempre dicimos que, evidentemente, evitando a violencia, pero sí, pois, conquistar espazos que ata ese momento non tiñamos conquistados aínda. Moitas grazas, Xiana. Falemos agora das autoras que inspiran a banda da Loba. Sabemos que lle dedicastes cancións a mulleres como Celia Parra, Xela Arias ou a propia Begoña Camaño, a que lle dedicastes a vosa última canción chamada Berlín. Cal foi a primeira autora que vos serviu de inspiración e por que a escollestes? Pois mira, eu diría que a primeira de todas foi Rosalía Fernández Real, eu creo. Porque fixemos a canción de Bailando as Rúas no primeiro disco, que de feito dalle título ao disco. En este caso foi porque é unha gran amiga miña, a que eu admiro tamén moito como escritora, ela tamén é profe, bueno, temos así como un pouco de vidas paralelas. Pero digamos que, como ben distí, sí que son moitas as persoas que musicamos dentro da banda, porque digamos que un dos nosos obxectivos principais é precisamente o de levar a literatura galega un pouco ás aulas e fora das aulas, sacala tamén, como decía Xela Arias, do sillón, dos lectores e das lectoras, e facerlle chegar a outros espazos
e o mellor un pouco como vestida con ritmos e músicas cos que habitualmente non chegaba, porque estaba moi vencellada a musicar poesía como con máis ese estilo de canción de autor ou de autora máis tranquilo, de guitarreo e tal. Entón era unha maneira de, sobre todo, facer volo chegar a xente máis nova. Falemos agora dun tema moi importante para todas as mulleres, o feminismo. Que representa para ti o feminismo? Pois o feminismo representa a igualdade, non? Que é o que é, e desgraciadamente pois estamos nun momento, ademais eu creo que de certo retroceso nese sentido, no que se lle queren dar como outros significados, non? Que non ten realmente, e por iso é máis importante que nunca falar dele. E nós, pois, por suposto, xa só polo feito de ser mulleres e xa defendemos o feminismo por riba de todo. Moitas grazas, Xiana. Agora toca dedicarlle a última pregunta a unha das protagonistas deste día, a lingua galega. Poderías falarnos tanto da presenza do galego ao longo da túa vida como da importancia que a lingua ten para ti? Si, con isto podería estar unha hora, pero vou intentar ser breve. A ver, eu criei-me en Ferrol, vale? Que é unha cidade na que non se fala moito galego. Eu tive a sorte de que sí que me criei nunha familia galego-falante, porque tanto meu pai como miña nai falaban galego, pero sí que é certo que, bueno, que teño moitas experiencias ao longo da miña vida, sobre todo a miña etapa adolescente, non? Que me fixeron lonxe de afastarme da lingua, que sería o mellor o máis habitual, porque pues, dicían unas cousas tan bonitas como ai, que niñas tan bonitas, que pena que hablen gallego, cousas así. Iso, lonxe de afastarme, como que me vencellou aínda máis a lingua, porque eu sempre digo que non sei exactamente cando adquirín eu como ese sentido identitario de dicir, falo galego, pero non o falo só porque mo falan, sino que o falo porque é unha lingua que hai que defender, que é a nosa e que é necesario conservarla. E non teño conciencia, o sea, tiña que ser moi nena porque non teño a conciencia de cando adquirín como ese pensamento. E entón, pois, foi algo que me acompañou desde sempre dunha maneira moi natural. Era unha nena dun instituto de Ferrol, que ali só falábamos galego, miña irmá máis eu, entón, a día de hoxe, seguimos sendo ali las que hablan gallego, e despois, pois, iso, con naturalidade, todo o que fui facendo ao longo da miña historia ata o día de hoxe, pois sempre foi na miña lingua, e non o concibo de outra maneira. Sempre digo que eu, se non falase galego, de algún xeito non sería eu o 100%. Moitas grazas por todo, Xiana. Con isto podemos dar por finalizada a entrevista. Moitas grazas. Pois mentre Xiana Lastra se prepara, despedimos o noso especial de hoxe, Diario Cultural Colmeiro, na onda de Begoña Camaño. Estivemos nos micrófonos ao alumnado do IES Plurilingüe Pintor Colmeiro de Silleda, ofrecéndovos esta mañá de radio. Prepararon este proxecto ao longo do curso os compañeiros e compañeiras de terceiro da ESO, coordinados polo profesorado de galego e de música. Co apoio do Departamento de Plástica, preparamos este magnífico escenario. Nos recreos creativos armamos o noso fotocol de entrada. Creamos o novo logo de Radio Colmeiro, os convites e demais materiais que produciron para este día tan especial os alumnos e alumnas de terceiro, de cuarto e de primeiro de bacharelato. Pero non sería posible este ambiente de radio sen a música e a continuidade sonora da banda do Colmeiro, do alumnado de música de primeiro de BAC. Todo isto que aconteceu hoxe contou co apoio do profesorado que nos axudou, o Departamento de Tecnoloxía, o de Economía, da Biblioteca, do equipo de dinamización, de todos os departamentos e de todo o alumnado implicado. Do Concello de Silleda, que nos cedeu o auditorio, da dirección do noso centro, do apoio no son de Juan Collazo, dos consellos que aprendemos de Xés Dieguez e do apoio na parte técnica de Xosé e Xo Carlos. Non nos esquezamos dos nosos patrocinadores, Libraría Conto Contiño, Restaurante O Milenio e da Fundación Roberto Rivas, da colaboración do Concello de Silleda e da Escola de Música Banda Municipal de Silleda, que nos cedeu materiais, das empresas de autobuses que nos trouxeron ata aquí, Autocares Lázara, Empresa Lázara e Autocares Rías Baixas Cuíña, e, por suposto, dos compañeros de Radio Garabullo, en este fin, dunha morea de persoas, pois que fomos construindo tempo de radio. E agora, pechamos o noso programa co hit dunha banda que está no top da música galega, con Xiana Lastra, e a banda do Colmeiro despedímonos por hoxe. Co desexo de que a nosa lingua continue soando nas ondas 1000 primaveras máis.
Seguide escoitando Radio Colmeiro e lembrade que somos unha fábrica de luz. A maquinaria ponse en marcha e as engrenaxes a xirar. 5 motores moven as pezas e o noso xeito de crear. Poñadevos de pé, que é o final de festa e aparte así facemos un pouco de... Do máis pequeno faise o progreso dun elemento, un volcán. Sen medo lume, sen medo a idea, sentirnos libres como fabricando luz, fabricando luz, fabricando luz, fabricando luz. Soar sen teito, prender candeas, pra escuridade iluminar, soltar as vendas, soltar cadeas, sentirnos fortes, fabricando luz, fabricando luz, fabricando luz, fabricando luz. A ver vos, que é fácil, non? Fabricando luz, fabricando luz, fabricando luz, fabricando luz. Momento palmas. Fabricando luz, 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 fabricando luz. Un aplauso para os vosos compañeiros e compañeiras que foron sen... E lembrade que os que vallades en bus están aí fora esperando. Si podes facerme un favor, non volvas a chamarme amor. Antes terás que pedirme perdón. Encantado direiche que non, que non che perdono, que polas noites peleo co sono, que non me ature que casi ni como.
pero ando pendiente de si sono o no. Solo espero que llames, de que vengas a calmar mis meus males. Eu teño claro que os dos somos iguales, sé por eso canto, para que me escuites, venga que non te falo. Solo espero que llames, de que vengas a calmar mis meus males. Eu teño claro que os dos somos iguales, sé por eso canto, para que me escuites, venga que non te falo. Os teus ollos a luna, ti xa eras guapa na cuna. E ojalá que nos casemos, vivamos mil aventuras. Hai tempo que non nos vemos, eu xa sei que non me aturas, pero botoche de menos, estou perdendo a cordura. E poden vir mí detrás de ti, que ningún será o que fostes, tía, que venanse a mí ti deixas vir, que o único que fan é que pense máis en ti. En ti, en ti. Cando a abuela me pregunta que tal estás, eu digo oye chill, pero non é chill, yeah. A ver si sono puto. Solo espero que llames, de que vengas a calmar mis meus males. Eu teño claro que os dos somos iguales, sé por eso canto, para que me escuites, venga que non te falo. Solo espero que llames, e que vengas a calmar os meus males. Eu teño claro que os dos somos iguales, sé por eso canto, para que me escuites, venga que non te falo. Solo espero que puto amor, puto amor, puto amor, puto amor, para que me escuites, ay, no, no,